Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. 30 anos de Ponte nas Ondas. A radio como ferramenta educativa, a cultura como identidade. 26 de marzo, o CEU plurilingüe de Ramallosa, Teo, como centro modelo Ponte nas Ondas, súmase a esta celebración. De radio en directo na que participarán varios centros educativos. Desde as 10 hasta as 2:30 estaremos nos estudos da Facultade de Xornalismo na Universidade de Santiago de Compostela. Toda a misión poderá seguirse en directo na web de Ponte nas Ondas, xunto con outras 7 retransmisións en localizacións entre Galicia e Portugal. A nosa cultura, a nosa voz, o noso patrimonio. Noso espazo comenzará ás 11:15. Falaremos do noso proxecto Aulas Musicais, no que apadriñamos as aulas e espazos con artistas galegos. Entrevistaremos a Pablo Seoane e 4 músicos do grupo Astaroth. Haberá música en directo dos convidados e do alumnado. Un mar de sorpresas! A unha, visitaremos tamén a Radio Galega, onde nos poderedes escoitar no programa de Kiko Novoa e Cristina García. Sintonizade e participade! Parabéns, Ponte nas Ondas, por outros 30 anos! Parabéns, Ponte nas Ondas! ¡Viva Ponte nas Ondas! Aqui quem tá falando é Lenin. A ponte nas ondas. A ponte que atravessa o Atlântico, que nos traz as vozes ancestrais, as vozes da amizade, o abraço dos irmãos.